As meigas, os morcegos e as cabazas foron protagonistas no San Maín. En San Paio de Narla, en Friol, non quixeron participar na tradición chegada dende o outro lado do Atlántico e optaron pola galega. A Asociación A Castronela organizou unha xornada moi distinta na que os máis pequenos participaron en diferentes actividades como o baleirado de cabazas, no que se converteron en auténticos expertos. Primero lo hacemos con el cuchillo, un agujero para luego poder encajar esto, no sé por dónde, y luego la vaciamos por dentro para que pese menos, para luego hacer la cara y poner una vela dentro. Cogiendo a cuchara y tirando. E antes para poder meter a cuchara, que tienes que facer antes? Cortarla. Con cara así como de zombie y con así como dibujada ropa de bruja. Malia que os nenos eran os protagonistas, os pais non quixeron perder a oportunidade de pasar o día ao aire libre e axudar os máis pequenos a pasar unha xornada moito máis agradable. Que é unha forma para que sociabilicen e salgan de casa do ambiente normal e, bueno, pues todo ainda encima así no medio da naturaleza de sitios así especiais, pues está moi chulo. Xúntanse así máis e relacionanse e sempre aprenden algo. Os asistentes, a parte do baleirado de cabazas, probaron xogos tradicionais e foron partícipes na representación teatral na que cobrou importancia a fortaleza de San Paio de Narla. Pero as actividades non remataron coa caída do sol, senón que nese intre comezou o paso de ánimas. Primeiro daremos unha volta ao redor da fortaleza, para despois salir dirección Friol polo Camiño Real, onde chegaremos ao que é o paseo fluvial, onde esperará o noso druida, máis o noso jefe do clan, que procederá a acompañarnos hasta o final do paseo. E como boa festa, a xornada rematou cunha comida para os asistentes ao chegar a Friol, moi necesaria para algúns tras a tarde de xogos e o paseo.